O Antigo Exipto. A historia do Antigo Exipto caracterízase por unha incrible lonxevidade que se estende máis de 3 milenios nos que se mantivo como unha das civilizacións máis avanzadas do mundo. O seu apoxeo foi alcanzado baixo o liderato dos faraóns, reis e intermediarios entre os deuses e a humanidade e encargados de manter a orde do imperio. Esta historia comeza alrededor do 3100 antes da nosa era, cando o faraón Menes unificou o Alto Exipto e o Baixo Exipto. Como símbolo da unificación, o faraón Menes combina a coroa branca do Alto Exipto e a vermella do Baixo Exipto. Amenes tradicionalmente se identifica con Narmer, fundador da primeira dinastía. A paleta de Narmer simboliza a unión de Exipto. En dita paleta, o rei aparece coa coroa branca do Alto Exipto golpeando un home aseonllado que sería o Baixo Exipto. As guerras polo control do rico delta do Nilo concluían. Pola outra cara, o rei aparece coa coroa vermella do Baixo Exipto supervisando inimigos decapitados. Os animais co pescozo entrelazado simbolizan esta unión. É unha imaxe oficial con fins propagandísticos do poder real. A partir de entón, converteuse nun poderoso imperio que durou ata o ano 30 antes da nosa era, cando finalmente foi conquistado polos romanos. En todo ese tempo tivo 3 épocas de esplendor bautizadas polos historiadores como Imperio Antigo, Imperio Medio e Imperio Novo. O seu legado cultural foi xigante. Os exipcios eran verdadeiros xenios matemáticos e astrónomos. Como exemplo, a posición das pirámides de Giza alíñase perfectamente co cinto de Orión. Con todo, a teoría da correlación de Orión nacida en 1989 está hoxe moi cuestionada e falase máis dunha coincidencia que nin siquera é exacta. Pero onde non hai dúbida é no calendario. Os exipcios contaban cun calendario propio diferenciando 3 estacións: inundación, semente e colleita. E foron os primeiros en adoptar un calendario anual de 365 días, aproximadamente igual ao ano solar. Fixérono curiosamente para saber cando se inundaría o río Nilo. A primeira versión do calendario data de alrededor do 3000 antes da nosa era. Ese primeiro calendario solar coñecido da historia estaba dividido en 12 meses de 30 días cada un, organizados en 3 períodos de 10 días. Ao final do último mes de cada ano, engadían os días que faltaban para completar o ano solar. No teito da tumba de Ramsés VI represéntase a visión exipcia do universo, no que aparece a deusa dos ceos, Nut, co corpo arqueado a modo de bóveda celeste. Cada día formábase por 24 horas e estruturábase en 2 partes de 12 horas cada unha. Ao final do ano, tiñan 5 días que se dedicaban en exclusiva á festa. Xulio César adoptou este calendario. Máis tarde, o Papa Gregorio XIII aplicouno facéndolle pequenas modificacións, polo que é o método que utilizamos hoxe en día. A comprensión do tempo e a súa medición foi un desafío na historia da humanidade. Os exipcios foron pioneiros mediante a invención de diversas ferramentas. A medición do tempo tiña relevancia en múltiples aspectos, para agradar aos deuses en determinadas cerimonias en certas horas do día ou para prever inundacións. Tanto é así que existía o oficio de controlar a hora. Estes vestían unha pel de leopardo decorada con estrelas, como vemos na estatua de Anén da dinastía de Azaoito, feita en diorita. Eran sacerdotes e, polo tanto, pertencían a altas xerarquías. Na imaxe vemos como calculaban as horas observando as sombras proxectadas ao longo do día. Os exipcios son os primeiros reloxos de sol que conservamos. O gnomon era un obxecto alargado cuxa sombra se proxectaba sobre unha escala graduada para medir o paso do tempo. E o merjet era un reloxo estelar utilizado polos exipcios para medir as horas nocturnas, unha especie de astrolabio. Trátase dunha plomada cun mango de madeira e servía para realizar un seguimento da aliñación das estrelas coa fin de coñecer a hora nocturna, sempre que as estrelas puideran verse. Tamén permitía localizar o norte. Tamén empregaron a clepsidra, o reloxo de auga, máis que un reloxo medía o tempo en función do que tardaba unha cantidade de auga en pasar dunha vasilla a outra. Desenvolveron as matemáticas a un nivel admirable. Utilizaban sumas, restas, multiplicacións, divisións, incluso chegaron a solucionar ecuacións de segundo grado e raíces cadradas.
Utilizaron a xeometría, a álxebra e a aritmética para resolver problemas cotiás como contabilizar colleitas, impostos ou calcular a altura dunha pirámide. Tamén anticiparon o teorema de Pitágoras. Na pirámide de Keops, as medicións aproxímanse ao número π. E todos os avances vistos foron impulsados grazas á escritura, que permite sistematizar a información acumulada e transmitila. Despois de Mesopotamia, Exipto foi o segundo enclave onde se desenvolveu a linguaxe escrita, os famosos xeroglíficos. Estes proveñen das palabras hiero, sagrado, e glifo, gravado, e seguen unha estrutura que non se vira antes nos territorios mesopotámicos de Sumer e Acadia. Apareceu en torno ao ano 3150 antes da nosa era. O carácter sagrado deste sistema de escritura é visible en templos e tumbas. No templo funerario de Medinet Abu, construído por Ramsés III, vense xeroglíficos co nome do monarca e escenas nas que este se presenta ante os deuses. Pouco despois, desenvólvese outra forma antiga de escritura denominada hierática a partir do sistema de xeroglíficos. Era unha forma de cursiva que se escribía con tinta e tiña un propósito máis funcional, permitindo que se registrasen coñecementos e que a súa cultura se estendera milleiros de anos. A diferencia do seu predecesor máis formal, a escritura hierática escribíase sobre outra innovación do antigo Exipto, o papiro. O papiro é o precedente do papel, fabricado coa fibra do papiro, unha planta abundante no Nilo. Córtase o interior do tallo en finas láminas que se trenzan en tiras horizontais e verticais. Póñense a remollo para abrandar e despois golpéase cun mazo. O resultado é unha folla de papiro resistente pero flexible e que se pode enrollar. Para escribir utilizaban plumas de caña e tinta negra feita con auga, feluxe e resinas vegetais, e os rolos de papiro gardábanse en estoxos cilíndricos de metal. A pedra de Rosetta do Museo Británico é un decreto de Ptolomeo V que permitiu a Champollion descifrar os xeroglíficos. Foi descuberta en 1799 nunha expedición de Napoleón en Exipto e será descifrada en 1822. Isto foi posible grazas a que o texto estaba escrito en tres sistemas: xeroglíficos exipcios, escritura demótica, que é unha versión tardía exipcia de escritura hierática, e grego antigo. A comparación dos tres sistemas facilitou a tradución e comprensión da escritura exipcia. Proxectaron un dos tratados de paz máis antigos que existen. Durante máis de 2 séculos, os exipcios loitaron contra o Imperio Hitita polo control das terras na actual Siria. O conflito deu lugar a enfrontamentos sanguentos como a Batalla de Kadesh na época do faraón Ramsés II, pero ningún dos bandos emerxe como un claro vencedor. Os exipcios e os hititas facendo fronte a ameazas de outros povos, en 1259 antes da nosa era, Ramsés II e o rei hitita Hattusili III negocian a paz. Tamén foron grandes inventores. Obxetos cotiás que aínda empregamos naceron en Exipto. A chave, as cerraduras, os peites, as tesoiras, as perrucas, o maquillaxe e incluso o cepillo e a pasta de dentes. Hai 4000 anos, os exipcios xa contaban con médicos especializados, desde dentistas ata oculistas, que combinaban os seus coñecementos fisiolóxicos coas invocacións máxicas. De feito, coñecían ben a anatomía humana gracias á práctica de momificar. Os cirurxiáns exipcios realizaban operacións de cataratas, trepanacións, extirpacións de tumores. Incluso temos exemplos das primeiras próteses da historia, como a dun dedo gordo dun pé atopada en Tebas, toda unha axuda para camiñar feita para a filla dun sacerdote. Unida ás saúdes da hixiene, para que foron moi escrupulosos. Incluso eliminaban todo o vello corporal para evitar piollos e pulgas. Empregaban moitos cosméticos e aromas corporais. Na imaxe vemos mulleres con conos de perfume nas súas cabezas. Conforme se derreten, o perfume vértese polo corpo. Gozaron de avances sociais que aínda hoxe non hai en certos países. O sistema sanitario era gratuito e accesible para todo o país. As persoas traballadoras tiñan baixas laborais, non deixaban de cobrar mentres duraba a súa enfermidade. Incluso en determinadas profesións como artesanía ou construción, tiñan unha especie de médico de empresa. En Exipto tamén se facían folgas. A pesar de considerar ao faraón unha especie de deus vivinte, a clase traballadora non tiña medo de protestar por conseguir mellores condicións de traballo. O exemplo máis famoso tivo lugar no século XII antes da nosa era, durante o reinado de Ramsés III,
Cando as persoas que traballaban na construción da necrópole real en Deir el Medina non recibiron o seu pago habitual de racións de comida, organizaron unha das primeiras folgas rexistradas na historia. Dirixíronse a un dos templos ao grito de "temos fame" e negáronse a marchar ata que se escoitaran as súas queixas. A protesta funcionou e recibiron as súas racións atrasadas. E o lugar que ocupaba a muller no Antigo Exipto é maior que o que ocupaba en outras culturas da época e incluso de épocas posteriores. As mulleres exipcias gozaban de independencia legal e financiera, podían comprar e vender propiedades, servir en xurados, facer testamentos e incluso celebrar contratos legais. Polo xeral non traballaban fora do fogar, pero as que o facían normalmente recibían o mesmo salario que un home. Tamén tiñan dereito a divorciarse e casar de novo, e hai constancia de acordos prenupciais garantindo a indemnización á muller en caso de divorcio. O pobo exipcio era gran amante dos animais, tanto que foi unha das primeiras culturas en ter animais de compañía. Os gatos, cans e monos eran as súas mascotas favoritas, formando parte da familia. E organizaban un auténtico duelo cando falecían. A morte da mascota producía unha enorme desolación nunha familia. Os seus membros depilábanse as cellas en sinal de aflición cando morría o seu gato ou se depilaban todo o corpo se morría o seu can. Chegaban a momificar as mascotas para que acompañaran a eternidade ao seu dono ou dona cando era enterrada. Pero como todos os grandes imperios, o Imperio Exipcio chegaría ao seu fin tras unha serie de invasións. No século VI antes da nosa era é invadido por Persia. Na batalla de Pelusio do ano 525 antes da nosa era, sucumbiu o Imperio Exipcio ante as tropas do rei persa Cambises II. Conta a lenda recollida por Heródoto que para facilitar a rendición exipcia, os persas lanzaron gatos contra a cidade de Pelusio, onde permanecían refuxiadas as últimas forzas exipcias. Xa que os gatos eran animais sagrados e protectores, precipitouse a rendición exipcia. Cando no século IV antes da nosa era, Alexandre Magno derrote o Imperio Persa, crea un enorme imperio no que Exipto queda integrado. No ano 332 antes da nosa era, Alexandre toma Exipto. Chega unha nova dinastía ao poder, a dinastía tolemaica. A fin definitiva será a incorporación de Exipto a Roma no ano 31 antes da nosa era, tras a batalla naval de Accio de Actium. No ano 30 antes da nosa era, morría Cleopatra, última raíña exipcia. Pertenceu á dinastía tolemaica de procedencia grega. A brillantez cultural de Exipto aínda tivo longa vida, pois espertou a admiración primeiro dos gregos, despois dos romanos e despois dos bizantinos. Pero tras a conquista musulmana no século VII, Exipto entra nunha nova fase. Menfis, capital de 3500 anos de antigüedade, afundiuse nunha ruína total. Co tempo, desaparecía o rastro dun imperio milenario. Pero o Antigo Exipto saíra da escuridade. A fascinación polo seu brillante legado chega ata os nosos días. Despertou o interese de Napoleón na súa campaña de Exipto a finais do século XVIII. Será a partir de entón cando nace o estudo sistemático do Antigo Exipto. No século XIX, a exiptoloxía cobra un notable impulso. As viaxes de exploración sucédense. As colosais creacións exipcias que asomaban nas áreas do deserto atraen numerosas expedicións para o seu estudo. Iniciábanse as primeiras escavacións. Exipto saía a luz tras séculos de esquecemento.